Abierto, sí. Vale. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Gracias por acompañarnos nesta rolda de prensa na que quero darlles conta dunha iniciativa do Grupo Parlamentario Popular que vimos de presentar e que é relativa ao respecto polos símbolos institucionais e fundamentais para preservar a calidade democrática de Galicia. E facémolo pola radicalización e a estrategia de confrontación dos que, como o Bloque Nacionalista Galego, prefiren poñerse de perfil ante os actos de odio en lugar de defender os símbolos que nos representan a todos. Parece mentira que a estas alturas haxa quen non se dese por enterado de que non se pode pretender liderar Galicia mentras se xustifica ou se cala ante a intolerancia. Pois ben, esta proposta que presentamos por vía de urxencia busca precisamente o contrario, dar a cara e alzar a voz, porque Galicia necesita un pronunciamento claro, firme e sen fisuras a favor do respecto ás nosas institucións e ao marco de convivencia que nos debemos todos os cidadáns. Ese marco de convivencia ten o seu máximo expoñente no Día de Galicia. Un día que, dende o Partido Popular de Galicia, vivimos con orgullo da nosa historia, das nosas tradicións, do que somos e do que estamos construindo entre todos, a Galicia que funciona, a Galicia do sí, pero outros grupos optan polo contrario. E por iso resulta absolutamente intolerable o que tivemos que presenciar ese día nas rúas de Santiago. Mentres a maioría dos galegos e galegas celebrábamos esa xornada con civismo e con respecto, apelando á unión de todos e ao orgullo de ser galegos, pois un grupo de manifestantes ataviados con simboloxía independentista, estreleira incluída, pois protagonizou a bandeira, a queima pública da bandeira de España. Un acto que está moi lonxe de calificarse como unha mostra de liberdade de expresión, nin tampouco como unha forma normalizada de discrepancia política. Porque é o que? Un acto de evidente desprezo, un comportamento de odio e unha grave ofensa para a inmensa maioría dos cidadáns que se senten que nos sentimos orgullosamente galegos e orgullosamente españois. Por iso, a PNL, que hoxe traemos aquí, non busca só censurar a acción dunha minoría radical, senón tamén denunciar a complicidade política de quen lle dá cobertura. Porque o que vimos este 25 de xullo é a mostra máis clara de como entende o independentismo a nosa festa autonómica, ensalzando o odio e amosando unha Galicia escura. Eses ataques aos símbolos comuns estámoslo vendo con certa frecuencia por parte das minorías nacionalistas, independentistas e rupturistas, pero este ano presenciamos unha exaltación do odio aínda máis inaceptable. Escoitamos o discurso radical de Galiza Nova exixindo continuar a loita e ensalzando abertamente a figura do pistoleiro Moncho Reboiras, intentando blanquealo, pois o igual que teñen blanqueado a Arnaldo Otegi, condenado por pertenza á ETA. Pois ben, isto é unha mostra de que esa mocidade de Galiza Nova busca rachar co que caracteriza a mocidade galega, o consenso e o diálogo. E todo isto deriva dese tic antidemocrático de considerarse os donos absolutos de Galicia e do que ela representa. É a súa xa coñecida estrategia de apropiación e maltrato do que é de todos. Miren, creen que a rúa é súa e enchen o espazo público con total impunidade de cartéis, de pintadas e de pancartas partidistas. Creen que as institucións son súas e apropianse delas, polo que fan un uso partidista de lugares como o Panteón de Galegos e Galegas Ilustres. Creen que Rosalía de Castro e Castelao son seus e manipulan sen complexos o seu legado cultural. O independentismo celebra o Día de Galicia desprezando a Galicia, os seus símbolos, as súas institucións, a súa historia e tamén a súa cultura. E nin máis nin menos a mostra de Galicia en negativo que pretenden impoñer. Son incapaces de celebrar poñendo en valor todo o que nos une. Fan xustamente o contrario. Ensalzan por sistema o non a todo, apelan constantemente á división,
critican con rancor e debuxan unha Galicia escura. Por todo isto, porque non podemos normalizar a intolerancia, o Grupo Parlamentario Popular pois non se vai quedar de brazos cruzados e presentamos esa proposición non de lei para que todas as forzas políticas deste Parlamento se retraten sen excusas. Queremos que a Cámara Galega se pronuncie sobre 4 puntos clave que hoxe poñemos en riba da mesa. En primeiro lugar, exiximos expresar a máis firme condena pola queima da bandeira de España perpetrada en Santiago. Foi un acto de intolerancia e de desprezo cara a un símbolo constitucional que representa ao conxunto dos cidadáns. E debe ser condenado sen matices, sen persuizo das responsabilidades penais que pudera conlevar. En segundo lugar, instamos a rexeitar de forma categórica a utilización do Día de Galicia para promover mensaxes de odio, confrontación ou radicalización contra os símbolos institucionais compartidos. Esas actitudes son absolutamente incompatibles coa tradición de convivencia, moderación e respecto que caracteriza a nosa sociedade. Como terceiro punto, queremos que o Parlamento reafirme que a lingua, a cultura e a identidade galega se construen dende o orgullo polo propio e nunca dende o ataque ou a humillación aos símbolos que representan o conxunto da cidadanía. Defender a nosa terra non require destruir nada. En cuarto lugar, facemos un chamamento explícito para que todas as forzas políticas e organizacións sociais contribúan a preservar un clima de respecto mutuo, rexeitando calquera discurso ou comportamento que fomente a intolerancia ou o odio. E aquí é onde nacionalistas, independentistas e rupturistas van ter que decidir. Van ter que escoller si se sitúan no lado da moderación e do respecto á legalidade ou, se pola contra, prefiren seguir abrazados á radicalidade e ao branqueamento do odio. Os galegos teñen dereito a saber quen defende as súas institucións e quen prefire calar ante os que as atacan. Porque o BNG perdeu definitivamente a moderación coa que pretendía camuflarse, caeulle a careta e amosan que están ás ordes da UPG e das siglas máis radicalizadas do nacionalismo e do independentismo. Nós, dende o Partido Popular de Galicia, témolo claro. Seremos sempre o dique de contención fronte ao radicalismo e estaremos a favor da convivencia e de Galicia. Moitísimas gracias. Se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Moi ben. Mire, eu escoitei a moitos partidos políticos falar deste asunto. O Partido Nacionalista Vasco acaba de rexeitar que os menores vayan ao País Vasco e dixo textualmente que piden que o Goberno de España agote as vías para que os menores volvan cas súas familias. Os independentistas cataláns de Junts dixeron que Cataluña non vai a acoller menores porque non teñen que asumir a negligencia do Goberno de España. Eu non sei se o Bloque Nacionalista Galego, que tamén é socio do Goberno de España, opina o mesmo, opina outra cousa. Todavía non escoitamos ao independentismo galego, socio do Goberno de España, decir que opina sobre a acollida do menores. Pero sí, o Goberno galego, o Partido Popular de Galicia e o Partido Popular de España decimos, alto e claro, que imos cumplir a lei, como sempre, pero pedimos consenso e diálogo, non un reparto unilateral no que se exclúa a determinadas comunidades autónomas, como ya acabo de explicar, o País Vasco ou Cataluña, e o que decimos é que primeiro tense que filiar aos menores, determinar se son realmente menores ou non, primeiro, por un motivo de seguridade, porque eses menores van a ir a centros de acollida e, por tanto, é importante que todos os que están en eses centros de acollida sexan menores pola súa propia seguridade, non? E tamén porque vimos na recente regularización de inmigrantes como un número moi elevado
de supostos menores, cando tiveron que entregar a súa documentación para a regularización, resultaron ser maiores. Por tanto, é moi importante esa filiación. E é importante polo interés superior do menor, porque estamos falando de menores vulnerables, que moitos deles todavía están deambulando por Ceuta. E aí vemos como o Goberno de España non está cumprindo a lei e ten os menores absolutamente abandonados, porque o Goberno de España está de vacacións. E miren, agora queren desviar a atención da súa incompetencia e da súa neglixencia, como lle ten dito o seu socio de goberno, os de Junts, pois desviando a atención cara ás comunidades autónomas. Eu, insisto, nós imos cumplir a lei como sempre, pero lle exiximos ao Goberno de España que tamén cumpla a normativa que lle exixe o control de fronteiras. Porque o que dixo o ministro Marlaska foi exactamente algo así como son cosas que ocurren e non tiene por que haber unha responsabilidade de nadie. O que hai é que poñerse ao volante do Goberno de España e alguén ten que cumplir a normativa de control de fronteiras, alguén do Goberno de España, que, insisto, está de vacacións, ten que asumir responsabilidades, porque isto de que son cosas que ocurren, mire, no ano 2011 hubo tamén unha entrada masiva de 10.000 inmigrantes, no que houve moitos deles faleciron, e que decimos, son cosas que ocurren. No 2022, cando foi a traxedia da valla de Melilla, aí tamén faleceron entre 23 e 70 persoas. Non sabemos moi ben cantas, porque depende da fonte a que acudamos, pois son unha cifra ou outra. Son cousas que ocurren. Hoxe xa se fala de 141 falecidos. Son cosas que ocurren. En Barbate morreron 2 guardias civís. Son cosas que ocurren. O accidente de Adamuz son cosas que ocurren. A lei do solo sí é sí son cosas que ocurren. A corrupción son cosas que ocurren. A agresión sexual do DAO son cosas que ocurren. O apagón son cosas que ocurren. Mire, non se pode dicir a todos son cosas que ocurren. Alguén ten que asumir a súa responsabilidade e o Goberno de España ten que asumir algunha responsabilidade. Mire, sobre iso xa manifestamos en moitas ocasións. De feito, modificouse a última modificación que hubo neste Parlamento, precisamente foi nesa liña para desprotexer, para protexer de forma permanente as vivendas. Eu lamento que o Bloque Nacionalista Galego descoñeza as modificacións legislativas que se teñen feito nesta Cámara. Non entendo a pregunta. Que vende de licitarse un ayuntamiento para a construción de vivendas novas en Ames. Entón, como valora vostede a diferencia que hai, é perceptible que hai un certo favoritismo de cara a Ames en relación a Santiago, onde a propia relación da redundancia é máis interesante. Refírese á materia de vivenda? Bueno, non sei exactamente como é a pregunta, pero, mire, a Xunta de Galicia ten unha relación cordial con absolutamente todas as administracións, sexan da cor política que sexan. A diferencia das relacións pode derivarse pola diferencia de quen rixe esa administración. E eu, que son de Santiago, te podo dicir que tamén no Concello de Santiago, claro, hai 6 concelleiros, o sea, goberna un partido con 6 concelleiros de 25. Eu creo que o goberno do BNG lle queda moi grande a cidade de Santiago e non son capaces de xestionar todo o que eso supón, que é xestionar a capital de Galicia. E temos unha cidade sucia, unha cidade de ratas, unha cidade na que, bueno, pois vostede falaba en materia de vivenda,
non foron capaces de dotar de suelo para facer vivendas en Santiago, como si fixeron outros concellos de Galicia, non? E, por tanto, creo que eso deriva da incompetencia da alcaldesa de Santiago e da incompetencia do goberno municipal, que, insisto, claro, quédalles moi grande Santiago. Mire, en Santiago o Partido Popular gañou as eleccións e o Partido Popular ten 11 concelleiros de 25 e, por tanto, ten o apoio mayoritario da cidadanía. Sucede que estamos gobernados por un partido que ten 6 concelleiros de 25. E insisto, o goberno de Santiago, a cidade de Santiago, en tal caso, lle queda moi grande a Goretti San Martín e aos seus compañeiros de goberno. E, por tanto, eu o que creo é que o Partido Popular en Santiago representa moitísimos máis veciños e veciñas do que representa a señora Goretti San Martín. Gracias.